Veña, ímonos poñer mans á obra. Non esquezas poñer o mandil para non manchar a roupa e traballar con comodidade. Xa lavaches as mans? Lembra facelo sempre antes de poñerte a cociñar. Toma nota dos ingredientes e utensilios que necesitas. Se preparas todo de antemán, será moi fácil seguir a receita paso a paso. Lembra pedir axuda a un adulto para acender e apagar o lume ou o forno e para usar aparellos eléctricos como o bateador. Trapos e manoplas poden ser os teus grandes aliados para suxeitar as cousas quentes e tamén para limpar. Lava todo o que vayas usando a medida que realices a receita. Así non se acumularán os pratos suxos e será máis fácil limpar despois. Hoxe vas facer un prato de auténtico chef. Imos preparar unha crema de arroz con cabaza e luras. Que imos necesitar? Unha pota alta, un cullerón, unha espátula, un coador chinés, un coador normal e unha tixola. E que ingredientes vai levar? Toma nota. Unha cebola, 400 gramos de cabaza picada, 75 gramos de arroz, 100 gramos de luras desconxeladas e cortadas en tiriñas finas, 2 litros de caldo de peixe, aceite de oliva, sal e pementa. Xa o tes todo listo? Comezamos. Colle a pota, pon aceite e refoga a cebola picada, a cabaza e máis o arroz. Despois, engádelle o caldo e deixa cocer todo durante media hora. Non perdas de vista o reloxo. Pasado ese tempo, xa podes retirar do lume a pota e triturar todo cun batedor. Pide axuda a un maior. Logo, pasa a crema, primeiro por un coador chinés e despois por un coador normal. Dá traballo, pero así a nosa crema quedará espectacular. E non esquezas probar para ver como está de sal e pementa. É o momento de salpimentar ao teu gusto. Agora tócalle as luras. Nunha tixola con pouco aceite, imos saltealas uns minutos. E xa por último, coloca as luras no centro dun prato. Engade a crema de arroz e cabaza. E xa podes presentar a túa creación. E a triunfar!